Álex Lajes, campeón de España de augas abertas en Júnior 2, o ribeirense quedou terceiro na súa categoría na última proba do Campeonato de España de augas abertas en Cáceres, logrando o primeiro posto da clasificación final. Pola súa banda, María Vilas logrou a medalla de prata nesta última proba na categoría sénior. Arredor de 600 nadadores procedentes de España e Portugal déronse cita para disputar a etapa final da quinta Copa de España de augas abertas en El Anillo, o embalse Gabriel y Galán Guijo de Granadilla en Cáceres, onde o domingo se disputou a última etapa sobre un circuito de 5 kilómetros. Os ribeirenses María Vilas e Alexandre Lajes obtiveron moi bons resultados. Nunha fresca mañá que amenceu tomada pola néboa, uns 600 nadadores mediron as súas forzas nas augas do embalse Gabriel y Galán. Ás 10 da mañá daban saída ao primeiro grupo masculino no que participaba o ribeirense, seguido minutos despois do grupo feminino no que competía María Vilas. O día foi despesándose e elevando as temperaturas, o que non evitou que varios deportistas tiveran que abandonar a proba, queixados polo frío. María Vilas Vidal, do Club Natación Galaico e bolseira do Centro de Tecnificación Deportiva, fíxose coa medalla de prata ao rematar segunda en categoría sénior. Álex Lajes levou o bronce nesta última proba da Copa de España ao ter o terceiro posto en categoría Júnior 2. O Diaguiño fíxose campeón da Copa de España Júnior 2 masculina, resultando vencedor en puntos. Guillem Puyol, do Club Mataró, e María de Valdés, do Liceo, foron os gañadores en categoría absoluta, mentres en categoría máster 10 clasificacións distintas tanto en categorías masculina e femenina. En Guijo de Granadilla presidiron as premiacións a nivel federativo Fernando Carpena, o presidente da Real Federación Española de Natación, José Antonio Amaya, presidente da Federación de Extremadura, e Eduardo Hernández, responsable da área, xunto ás autoridades locais Dan de Sande Vallal, director xeral de Deportes da Xunta de Extremadura, Raúl Martín Bejarano, director de Infraestructura da Xunta de Extremadura, e Fernando Javier Grande, deputado da área de Deportes da Deputación de Cáceres.